A compostaxe continúa o seu camiño de instalarse en todos os barrios e parroquias de Pontevedra. Agora é o barrio de San Brais o que se suma a esta iniciativa. Un barrio que conta con 220 habitantes, 180 vivendas e que xera un total de 42 toneladas de biorresiduos ao ano. Nesta zona de Pontevedra levaránse a cabo 3 liñas de tratamento dos residuos orgánicos. Unha primeira que é o que nos din moitos veciños, que non precisan compostar de ningún xeito porque o que fan é alimentar os seus animais ou tratalos xa nas súas fincas. Bueno, pois ese é o mellor xeito. É moito mellor dar de alimentar os animais cos residuos da nosa comida, os restos da nosa comida, que facer compostaxe, o que recomendan todos os especialistas. Hai un segundo grupo de persoas que creen que o mellor para eles é un composteiro individual, que de feito, sendo todo vivendas unifamiliares, é o que se recomenda. E logo hai un grupo de 20 familias, que agardamos que ainda sexa algunha máis, que xa se comprometeron porque queren un centro de compostaxe comunitaria. Por lo tanto, eses son os 3 sistemas que vai haber. Ademais do composteiro comunitario, algúns veciños tamén pediron ter un individual, a maiores, para compostar os restos de céspede das súas casas. Galiza é un país moi especial e tamén é moi especial nesta parte tan importante da nosa vida e temos que ir vendo como isto funciona. Vamos a afinar aí, en ese tratamento do céspede. E incluso as familias que non precisan, que din que non precisan composteiro porque o tratan todo de outra maneira, pero vamos a entregar tamén o composteiro individual porque a nos parecenos imposible que traten todo o lixo desa maneira e ainda que teñan pouca produción, algunha terán e será máis interesante que o traten en composteiros individuais. Por lo tanto, afinaremos tamén por aí a proposta dos veciños. O concelleiro de Participación explicou esta mañá que a instalación do composteiro comunitario farase en breve e tamén o reparto de composteiros individuais, un proceso que estará instalado ao 100% entre finais deste mes e comezos do mes de marzo.